Boa tarde a todas e a todas, grazas por acompañarnos nesta tarde un pouco morriñenta viguesa, que se puso horrorosa. Nada, como sempre agradecer a librería Cartabón a acollida e agradecer tamén a Pepe Carreiro e Antón Mascato a súa presencia para presentar o libro que tedes aí. O cómic, TVO, historieta, que xa tivo tantos nomes, ahora que chama novela gráfica, eu xa pasei por todos os nomes, levo lendo desde que era neno, agora ten un montón. Evidentemente non é un álbum ilustrado, é un cómic, un TVO. Tampouco é unha novela gráfica, porque a novela gráfica se garda o seu nome para algo máis extenso. En primeiro lugar, quero facer unha aclaración que xa lle facía ahora a Pepe Carreiro de camiño aquí. Esta non é a primeira obra de Pepe Carreiro en Galaxia, efectivamente, el traballou na editorial en Hilo Témpore. Ilustrou un libro de Xesús Pisón no ano 85 na colección Chalupa, que se chamaba O Pintor do Vento, e logo no ano 89 ilustrou un libro de Gabriel Janer na colección Árbore que se chamaba Isto que ves é o mar. O que pasa é que pasou tanto tempo que para min é como se fose esta a nosa primeira vez, pasaron casi 40 anos. Hai que recoñecer que, bueno, vamos a mantener un pouco de conversa, non facer 3 monólogos sucesivos, que queda un pouco aburrido. Ademais, Antón e Pepe xa se coñecen dende hai moito tempo, e ademais nunha revista mítica da historieta galega como foi aquel Cans en Dono, que comezou nos 80 ata rematar nos 90, onde eles traballaron xuntos con un feixe tamén de dibuixantes que naquela altura había no país, e humoristas, como estaba Gogues, Aquí Marín e o malogrado Chichi Campos, o grandísimo Chichi Campos a que tanto votamos de menos. Seguramente debería contar algunhas historias fantásticas destes tempos que estamos a vivir co humor tan particular que ten. Hai que reconocer que, lle comentaba ahora Antón, bueno, o traballo extraordinario de Pepe no álbum na parte de ilustración evidente, todos conocemos a Pepe Carreiro e a súa trayectoria, posiblemente a única icona que existe, bueno, quitando algúns personaxes que saen que levan moitos anos saindo nas tiras dos xornais, que hai algún personaxe emblemático, pero fora dos personaxes de algunhas tiras dos xornais de algún dibuixante galego, posiblemente a única icona que hai da historieta galega ou de ilustración galega nos últimos anos son os bolechas. Eu creo que non hai unha casa de Galicia donde non haxa, e sobre todo se hai nenos, donde non haxa un libro dos bolechas. A mí esta presentación me chega a pillar hai 10 ou 15 anos, cando meus fillos devoraban todos os libros habidos polos bolechas, estarían aquí en primeira fila pedindo dedicatorias e hasta facerse unha fotografía con ela. Ahora xa son un pouco maiores e non leen os boleches, leen manga e leen novela gráfica, pero recoñezo que sí, que na miña casa hubo un montón de libros dos bolechas e que todos os membros dos bolechas pois eran como da familia. E incluso lembro de ter ido a un espectáculo dos bolechas con eles. Un sufrimento atroz, estos que te tocaba cando eras pai, de levar os nenos aos espectáculos infantís. E comentaba con Antón, ahora tomando un café, que o que me maravilla, a parte gráfica evidentemente de Pepe prácticamente se defende só co feito de vela, e como aborda a tarefa de sintetizar a vida de Don Paco, 90 anos de vida, que fixo unha cantidad de cousas extraordinaria, solo por enumerar, como se di na contraportada do álbum, e algunhas cousas que faltan. Foi membro das Irmandades da Fala, do Seminario de Estudios Galegos, da Organización Juvenil Ultrella, foi dirixente estudiantil, fundador do Partido Galerista, profesor na Facultade de Dereito, logo profesor no ensino reglado, colaborador de prensa, secretario de actas de Comisión para o Estatuto de Autonomía, conferenciante, crítico de arte, foi soldado forzoso na guerra. Acabamos de editar un inédito del que o seu diario da guerra, que incluso ven acompañado de fotografías e uns mapas cos itinerarios da guerra. Se pasou 3 anos remolcando unha batería antiaérea pois polas terras de Aragón, estivo na batalla do Ebro e logo tamén estuvo en Extremadura e en Andalucía. É moi sorprendente ler o seu diario por todo o que conta relacionado coa guerra, por todo o que cala, porque evidentemente hai moitas cousas que naquel momento, a súa significación, non podía contar, e logo, sorprendentemente, hai un feixe de fotografías sacadas durante a guerra, que é algo que te sorprende, non? Pero fotos sacadas
pois onde instalaban a batería antiaérea, supoño, se sacaban fotografías. Logo sí que hai fotografías tamén nos permisos, evidente, tempo de lecer, hai posibilidades de sacar unha fotografía, pero hai fotografías sacados cos compañeiros da brigada que levaban o antiaéreo, e era un experto en avión, supoño que polo chollo que tivo durante a guerra, porque tamén todo o diario é un desfile de todos os modelos de avións que loitaron na guerra no bando fascista, que suministraron as forzas nazis e as forzas fascistas italianas. É curioso tamén lerlle nese diario como xa otea albisca no horizonte o que se vai producir en Europa, pois moi pouco tempo despois do remate da Guerra Civil. En ese sentido xa ten unha visión, cando ve pasar esos avións e toda esa capacidade armamentística do exército nazi, porque coincide coa lesión Cóndor, coincide coas tropas fascistas italianas, chama a atención ao armamento, a tecnoloxía que teñen, e el salvisca o futuro atroz e brutal que lle espera a Europa na Segunda Guerra Mundial. E sigo, porque foi máis cousas. Logo remata a guerra, chega a Vigo con unha man diante e outra detrás, coléxiase como abogado, traballa no despacho de Paz Andrade, comeza a traballar como pasante, empeza a colaborar en un feixe de revistas de todo tipo, con artigos de todo tipo de xeito alimenticio. Ele está inhabilitado ademais para o ensino, pola súa significación política, e logo xa entra no proceso de reconstrucción cultural do noso país, coa creación de Galaxia, Grial, a imprenta as artes gráficas de Galicia, logo foi, editor, director, académico, decir, que ten unha vida completísima. Algún compañeiro da editorial decía que todos esta xente daquela altura de Galaxia, Illa Couto, Piñeiro, moita toda esta xente, puderon dedicarlle tanto tempo ao noso país a cultura porque non tiñan fillos. Porque seguramente, se tivesen fillos e familia, non poderían dedicarlle tanto tempo ou arriscarse tanto nun tempo en que era complicado arriscarse, porque a maioría delas tiñan muller, pero non tiñan fillos e descendencia. Supoño que cando un ten fillos e anda a xogarse o mellor ao pescozo nos anos 40, nos anos 50, pois pensa moito no que fai pola supervivencia dos seus fillos e da súa familia, ao mellor non houvesen arriscado tanto nesta vasta produción cultural. E aínda tivo tempo de gozar a vida, como di Mascato no texto da Contra, porque como recolle Malores na biografía de Don Paco en palabras de Otero Pedrallo, vou a ler textualmente porque a cita é fantástica. Otero Pedrallo referíase a Don Paco como o pontífice do manxar exquisito, e engadía que levaba comido 8 barcos de merluza, 6 ou 7 de linguados, 5 de robaliza, 3 ou 4 de outras especies, incluídos chinchos e soubas. É dicir, que logo a xente, hai máis emblemática, ou se ao mellor, pois, é un pouco incorrecto, hai máis emblemática de Don Paco cun habano fantástico fumando detrás das súas gafas de pasta. Prácticamente entras no arquivo digital de Galaxia e o 99,9% das fotografías que hai de todo este grupo son empapatorias. Están comendo e bebendo en 50.000 sitios. Pero eso non quita para que logo comentábamoslo ahora, Don Paco cando empeza a Galaxia, el persoalmente vai ás librerías a distribuir os libros, e fai de comercial. Cando montan Gráficas Galicia, el é xerente, é a primeira vez que cotiza incluso por primeira vez na súa vida a Seguridade Social, el fai de comercial. Porque en Gráficas Galicia, con independencia que se publicase en cousas relacionadas cartelería ou cousas relacionadas libros de Galaxia, se edita e se publica, non deixaba de ser unha empresa ou un negocio, carteles, calendarios, para aquel taller mecánico, axendas e de todo tipo de tal, por conseguir unha supervivencia económica tal. E o que me maravilla deste libro que en 30 páxinas está concentrada prácticamente toda a vida de Don Paco. Eu creo que non queda ningún pau sen tocar por parte de Antón no guión desa vida, e logo por parte de Pepe na ilustración e nos dibuxos. E ademais non só falan do que acontece en Galicia, falan tamén do que está acontecendo en aquel momento no resto do mundo. É dicir, hai unha ilustración fantástica, vou a mostrar porque me parece extraordinaria de Pepe, que o libro comeza coa Belle Époque. Hai unha fantástica
danzarina francesa aí bailando cancán e levantando a perna con liga. É dicir, que se contan moitas outras cousas que estaban acontecendo tanto no Estado español como no resto de Europa. E a primeira pregunta sería para Antón. Como se enfronta a cuestión titánica de resumir 90 anos de vida en 30 páxinas e escoller os momentos que se consideran máis relevantes desa vida? A ver, antes, ao fío de varias das cousas que dixeches, decir que Paco del Riego era propio da súa época, ademais dun grandísimo traballador, sobre todo foi un obreiro, foi o gran obreiro que tuvo a cultura galega durante, xa non digo durante os anos do franquismo, incluídos os anos da República. O gran traballador para a redacción do Estatuto de Autonomía, a petición directa de Bóveda, pedíndolle Paco, Paquiño aínda, porque era un mozote, quero que te incorpores á comisión de redacción do Estatuto como secretario de actas. Era a man dereita de Bóveda en aquel traballo. Paco era un home de Ángel Casal, era unha persoa que aprendeu a ser editor no Obradoiro Gráfico Nós de Ángel Casal na Rúa do Vilar en Santiago. Paco era o gran activista político para divulgar as bondades que tiña o Estatuto de Autonomía. Percorreu, deu máis mítins el que todos os demais xuntos. É dicir, non había sitio que lle quedara atrás. Estaba sempre disposto ao que fixera falta. E aínda así, conseguía sacar os cursos de Dereito con unha media razonable, non tan razonable como el decía, porque el en todos os seus textos di, non, sempre tuve unhas notas magníficas. Bueno, hoxe xa se conoce o expediente de Paco e foron boas, pero non tan magníficas como el aseguraba, non? Pero Paco foi, ademais de todo eso, dun gran traballador, foi un gran vividor. Vividor no sentido profundo, é dicir, un gran hedonista, un gran gozador da comida e de máis cousas. Como estamos en horario que non hai rapaces por aquí, pódese dicir que a malores hai moitas cousas que non lle conta e que si nos contaba aos que falábamos con el e éramos homes. Da súa relación con Otero Pedrallo, das súas relacións múltiples pois con Nina Epton, unha xornalista inglesa que caeu por aquí e que ele acompañou por media Galicia facéndolle de Cicerone. En fin, cousas que nunha linguaxe de proximidade, casi de ambiente de taberna e tal, entre homes contanse, pero un home como Paco del Riego, con unha rapaza nova, como era Malores hai 10 anos, por decir algo, ou 15 anos, pois seguramente deixou moito sin contarlle. Cousas que non son relevantes para traballos deste tipo, pero sí que son, desde o punto de vista humano, moi interesantes para situar moi ben a esta figura e a algunha outra, como pode ser Otero Pedrallo, de quen foi o irmá pequeno, como decía Otero. Como se condensa todo eso en 30 páxinas? Pois o de sempre, indo ao fundamental e deixando moitísimas cousas atrás. Farían falta, non digo máis, pero 30 ou 40 volumes como este para contalo casi todo, non? Pero bueno, vai dirixido a... Bueno, está feito a maneira de cómic, de historieta, ou chamadelle como que irades, pero vai dirixido a un público que pretende chegar co que non chegamos con outro tipo de traballos máis biográficos ou fotobiográficos, etc. A un público máis xuvenil, o que non quere decir que non sexa un traballo fantástico para que os adultos que non queren ler unha gran biografía ou que non queren ler grandes traballos de tal, pois teñan acceso rápido a importancia cultural, política e humana de unha persoa como Paco del Riego. Entón, sintetizando, concretando, indo ao esencial, que é o que se fixo. Pepe, como te enfrentas a dibuixar a alguén tan coñecido? É dicir, con un inmenso arquivo fotográfico, hai fotografías dele, pero ti, en cambio, o debuxas desde que é un neno hasta... non sei, o traballo de documentación gráfica, ves fotografías ou como organizas todo ese proceso? Pois eu tiña material gráfico, fotos, mitas fotos que me pasou Mascato, pero sobre todo eu tiña na cabeza a Del Riego de velo por Vigo. Eu nunca intimei con Del Riego. Coñecino cando era adolescente. Eu estaba nun colexio que había aquí, estudios Ceibe,
non sei se os de Vigo recordades, que era unha especie de república que os que tiñamos 16 anos, aquilo parecía que viñamos ademais dunha academia que parecía pois casi a lexión, pois o Estudios Cebes foi como unha liberación. Entón, ali empezamos, porque os profesores favorecían aquelo, a ter interese polo galego, pola cultura galega. Incluso recordo que un día decidimos que a partir do día seguinte había que falar galego, incluso os profesores non o falaban, de que eran galeguistas, e creo que despois incluso nacionalistas, un moito máis tarde, non? Tanto así que o día seguinte entrábamos pola aula falando castelán, como era habitual. Entón empezábamos a recibir, porque era con signas, si dices unha palabra castelán. Bueno, quero decir con isto que fomos á biblioteca que falábamos antes, municipal, a consultar o hino galego, que era unha cousa casi exótica, non? E outro dos días, fomos a Penelzol, que estaba en Policarpo Sanz. E ali estaba Paco del Riego, que daquela non sabía ni que era Paco del Riego. Veu onda nós, que éramos, non sei se 5 estudantes, de 16 anos aproximadamente, e díxome Antón que non era moi amigo de falar cos nenos, non sei. El recibiunos ben, pero tampouco, non? E dixo que non era unha biblioteca, que era un centro de estudos, e que tal, que podíamos estar ali se queríamos un día, pero bueno, que non era o sitio. Seguimos indo despois a buscar, non sei, cousas dos celtas que pedíamos en xeral. Claro, a bibliotecaria, que non sei como se chamaba, Nancy, sí. E decía, os celtas tenes que dicir un libro concreto, buscar nas fichas, non? Pero bueno, ela dábamos a uns libros. Eu conocino ali, e depois viou por Vigo moito, porque son de Vigo, entón teño esa idea física del, non? Que non é, que vale moito para caricaturizalo e para retratalo, non? E a partir de aí, pois, bueno, fun me metendo nel, e agora casi fago de memoria. Depois, se temos un segundo, pois fago unha caricatura rápida, non? Non sei, con eso queda contestado ou... Vou-te exprimir máis. Hai tamén un proceso de documentación histórica, no sentido, aquí debusas vehículos, debusas, cando ele está na guerra, uniformes e todo eso, tamén hai un traballo de documentación que tiveches que facer importante. Sí, eso é o que dá máis traballo sempre, para localizar pois, un coche, por exemplo, da época, dá un traballón. Porque o típico, ahora tes afortunadamente internet que consigues de todo, non? Pero ainda así, que se queres concretamente como se vestía en 1936, pois igual non tan fácil, non? Despois, para usalo de neno, pois hai un par de fotografías, creo, de bebé incluso, recorrín a elas, despois a imaginación, non? Pero... a mí, por exemplo, a máquina do tren que acabas de pasar agora, pois tamén tens que buscar a máquina do tren, non sei se exactamente esa que facía a liña Santiago-Vigo, pero eu recordo esas máquinas de carbón chegar a Vigo e buscar ali a meu pai, non? Entón, eso sí dá traballo. Os uniformes de Franco e todo isto, bueno, é relativamente máis fácil porque teño xa caricaturizado bastantes veces aos cuarteleiros lexionarios que iniciaron a guerra. Relativamente fácil o avión ese que acabas de ver, ou a BBC, que tiña unha foto boa de como era, que ahora me parece que xa o comprou Armancio Ortega, me parece ese edificio. Sí, o edificio sí, está. O viña estos días nos xornais que compraba Armancio Ortega. Sí, un edificio moi bonito. E despois, aparte do texto que me pasou Antón, pois eu incluín algunhas anécdotas para non facer o libro pesado, non? Porque eu recordo os libros de Novaro, que era unha editorial mexicana, non sei se lembrades, que facían libros de unha das coleccións, que ya non é solitario, me parece, pero unha das coleccións era sobre heróis e santos, non? Pero eran pesadísimos. Eu li algúns porque daquela se cambiaban tebeos, non? Había sitios onde se cambiaban tebeos. Entón, pues, entre o lote, pues, había que coller outros que non se gustaban tanto. Entón, as vidas, por exemplo, de heróis e de santos eran biografías, pero a biografía é un tostón, porque, como todo ser humano, nace, medra, se reproduce, morre, non?
incluso os santos nin se reproducen. Entón, os galeguistas que diste que tampouco se reproducían... No, a meirande parte da xeración galaxia non se reproduciu moito. Pero Tampouco. sobre todo Outra cousa, como dix Antón, é que non soubesen vivir e gozar, non ten que ver. Pero o tempo que levan os fillos Sí. é grandísimo, non? Afortunadamente. Pois, bueno, entón, eses libros eran pesadísimos, aburridísimos, porque, claro, o sea, todo o mundo nace, medra, tal, eso non ten salsa. Del Riego, supoño que ten moitísima salsa, e Antón coñece ben, eu non coñezo a fondo, ni mito menos, que ten moita salsa, e daría seguramente para unha novela de Balzac, ou destas novelas Río, non? Con moitas subtramas e todo isto. Pero, en un libro, claro, de 102 páxinas, tes que sintetizar todo, non? Aparte, bueno, xa non daría nin para un cómic, creo, salía para unha serie como a Comedia Humana, algo así, non? O sea, unha cousa moito máis profunda. Bueno, non sei se con eso máis ou menos... Sí, eu é por conversar, bueno, estou aí facendo de xornalista malo pinchándote. Sí. Bueno, unha cousa que para mí é moi interesante é a época. O sea, igual que evoluciona o protagonista, neste caso de Riego, é a época. Entón, empecé coa Belle Époque, como teño empezado con outro libro parecido, un pouco de outro estilo, que era sobre Carballo, o Calero, non? Entón, buscando datas de cando naceu, resulta que pasou o cometa Halley, me parece que foi. Bueno, pues, eso se le viume. E cando acabou, pues, creo que houve outro fenómeno astronómico, non recordo ben, cando morreu, digo, resulta que despois dixéronme que era un gran aficionado a... que estaba orgulloso de haber nacido cando fora do Halley, non sei que, o sea, contaba esa anécdota, que non sabía dela, pero coincidiu, non? Entón, aquí, o Paco del Río quise situado. E, bueno, unha época significativa foi a Belle Époque. Ele non naceu na Belle Époque, pero cando xusto acaba, creo que cando nace, non? Entón, por eso metín esa reproducción do cartel famoso de Toulouse-Lautrec, bueno, os cabaleiros parisinos, porque sei que aquilo era unha alegría. Pero ao mesmo tempo que vemos aquela época como unha alegría, estaban sucedendo feitos gravísimos na Coruña, por exemplo, o exército estaba disparando e matando a traballadoras da fábrica de tabaco que se manifestaban. Non todo a negro, claro, tamén meto o resurdimento, porque hai cousas moi positivas, o sea, non todo negro, pero nin todo é a alegría de París, as luces, ni todo é negro, naturalmente. Entón, a partir de aí, empezamos a enciar. E pois hai eso, fitos como foi cando chegou a Madrid, por exemplo, que todo isto deume, o sea, feito mascato, non? O sea, as datas e todo, fui percorrendo por aí. O período de Madrid tamén é apaixonante, porque é cando ele está estudando primeiro de Dereito, e ali pois hai os discursos da hazaña, que se vai os mítins... E proclamas a República, sí. Se proclama a República, aquela fervenza, non? Outra das cousas, cando volve a seguir dereito en Compostela, é tamén un mundo maravilloso, non? Porque isto interesoume, ao principio dicía, bueno, vou poñer aquí as caras de Risco, de Seoane, de Carballo Calero, que eran mozos algúns como él, outros maiores, pero claro, eso, a certo público, sobre todo ao público mozo, non lle di nada. Entón, dice, bueno, pois esta xente, que moita era moza, está en pleno proceso creativo, efectivamente, porque estaba Seoane, por exemplo, o Carballo Calero estaba, non sei, coas súas ideas, supoño que de teatro, o Risco, que será maior, pero, bueno, tamén ten a danza esta macabra do Tutankamón, que é unha cousa que incluso é divertida, non? E pois están, bueno, o Cunqueiro, que tamén era un mozo, e tamén, pois, que se mete os peixes eses que son peixes loro, a parte que lle chama, non? Que soltan as borbullas con palabras, bueno, é xente moi imaginativa, o sea, aparte de ser galeguistas, políticos e todo isto, pero é xente moi creativa tamén, no aspecto artístico, non? De eso gustoume meterlo. E hai un aspecto que para min é clave neste traballo, que como Pepe consigue dibuixar a Paco del Riego, dende que é un bebé hasta que é unha persoa maior, como tira del as características principais físicas de Paco, non? Aquel cabelo branco que tiña ondulado, aqueles beizos grosos, aqueles lentes espectaculares, o tamaño físico baixo,
tirando a Orondo, etc. E como saca partido, casi humorístico, pero moi fiel ao mesmo tempo, é dicir, que consigue as dúas vertentes, non? Tirar partido desa figura humana que os que conocichedes, e aquí hai varios que o bichedes polo menos pasear por Vigo, como tira partido das diferentes épocas de Paco, desde que Paco é un mozo estudiante en Santiago ou en Madrid ou tal, ata que vai cargándose de anos, ata que, bueno, nos últimos anos da súa vida, pues, cargado de medallas por un lado ou cargando coa Academia ao lombo, como saca partido desa figura. A min iso parece un traballo brillante entre todo o demais. O partido que tira da figura de Paco. Si, no, está claro que desde o comezo é Don Paco. É dicir, que o ves e non cho din é Don Paco, hasta esta imaxe de bebé é Don Paco. Sí. O a frente despexada, os beitos e todo eso. Logo hai isto, que isto ten que explicar Antón Mascata, hai unha páxina das lecturas que ademais ilustrou maravillosamente Pepe, que son calquera dos que nos criamos lendo estes libros, solo con ver esta imaxe identificamos as obras, é dicir, sabemos que é Xulio Verne, que é o Mississippi de Mark Twain e que é Sandokan, que todos os lemos cando éramos... Algúns leron os libros, outros lemos os clásicos aqueles ilustrados, que había unha parte de TVO e unha parte de... Eu leía a parte do TVO, recoñezo que a parte de texto escrito non o lía, e o feito de metelo das influencias literarias. Eso ten que ver co gran lector, co lector constante, casi impulsivo, que era Paco. Paco ten un libro publicado que é o que el considera a súa mellor aportación, que é Cos ollos do noso espírito, que é un libro no que fala de literatura, basicamente de literatura. El tiña un conocemento amplísimo da literatura que se escribía, por suposto en Galiza, eso xa non hai nin que mencionalo, pero tamén en Portugal, en Brasil e en Europa. É dicir, estaba ao día dos movimentos literarios que se estaban cocendo en cada momento e escribía sobre eles, escribía na prensa ou escribía en libros ou publicaba artigos ou que fose. Bueno, pois ese gran lector é gran lector dende moi pequeno e esa é unha clave para entender como se fan os lectores, non? Se non empezan lendo de pequenos, de maiores seguramente non van ser lectores. Pois Paco era un gran lector dende moi pequeno e empezou lendo as 4 cousas as que tiña acceso, que era unha biblioteca de un parente, concretamente do seu pai, un señor de Vilanova de Lourenzá, funcionario do Concello e secretario municipal, etc., que tiña unha pequena biblioteca para a época. Naquel tempo, en 1915, 16, 18, nas casas non había libros, como moito habría un ou dous e bo era. Pois este señor, que estivera en Madrid uns anos formándose, tiña unha pequena biblioteca onde estaban, entre outros, e non o inventamos nós, é o propio Paco que cita eso, onde estaban pois estas obras, non? As 2000 leguas de viaxe baixo o mar, o Sandokan de Salgari, ou Mark Twain, ou os contos de Calleja naquela época. Bueno, pois Paco criouse lendo eses libros, e el decía que para sentirse máis protagonista, máis viaxeiro, que el metíase nos libros, que el se imaginaba que el era un máis dos que estaban ali dentro, non? E Pepe consigue refletir perfectamente eso, cando publica estas primeiras páxinas das lecturas de neno de Paco, mete a Paco tamén nas ilustracións, non? Este Paco neno, pois aquí ao lado do barco, do vapor do Mississippi, aquí no medio está Paco del Riego, é dicir, como un protagonista máis, como un personaxe máis, desas obras que tanto o entusiasmaron de cando era neno. O Capitán Nemo aquí buscando o tesoro de Rande. Igual, claro. E iso e outros acertos que ten esta obra que se debe a Pepe. Xa digo, un grandísimo lector que durante toda a súa vida non deixou de ler. Todos os traballos que publicou na Voz de Galicia, por exemplo, durante aproximadamente, non lembro exactamente, pero 12 ou 14 anos, a inmensa maioría eran ou de arte, algo que tamén era moi aficionado, ou de literatura. De feito, o último traballo que publica é sobre a que el consideraba a obra que prefería, non? Unha obra de Stendhal, e dedícalle ao seu teórico mestre, entre comillas, ese artigo. Cando xa decide que non pode escribir máis porque xa a vista non lle dá, a man non lle dá, porque moitas cousas daquela xa as facía non a máquina de escribir, que foi o que usou toda a vida, senón directamente a man. Pero a artrose,
falta de visión, etc., xa lle definitivamente apartouno de calquera traballo intelectual dese tipo. No, ao final, ademais, o libro, grazas a man de Pepe, eu creo que non queda casi ningún autor dos relevantes da literatura galega, porque desde o Resurdimento que empezas hai caricatura absolutamente de todos. Que é un libro que para nos centros, pois unha profe poden ler os rapaces e contarlles a vida de Don Paco e todo eso, pero que pode tirar por aí solo polo feito das caricaturas de todos os que están que difícil de decir. Caricaturizados no libro, incluso o emprego de color, porque hai unha utilización moi particular do color. Que podías comentar, porque non é un cómic a todo color, nin é un cómic en blanco e negro, hai unha utilización de tonos ou bitonos moi concretos, dependendo moitas veces incluso da situación, da circunstancia histórica ou da situación da propia situación biográfica de Don Paco. Sí, é que eu tampouco teño por un cómic estricto senso, non? Non me quise suxetar ás viñetas que son moi rígidas, que tens que facer un percorrido polas tiras, non? Ainda que se poden romper e podes facer moitas cousas, pero quise facer unha mestura que podemos chamar o libro con debuxos, que depois podemos encarar onde queramos, que utiliza elementos tamén do cómic, non? Como pode ser algunhas viñetas que meto polo medio, e despois gustoume, teño feito máis veces, xogar moito con distintos estilos. Pois, ainda que todo o TV, o libro, como se chame, é caricaturizado, pero non é o mesmo caricaturizar ás veces unhas escenas que outras, non? Por exemplo, meto aí, se se pode ver, aquí mesmo o comezar, pois como podedes ver aparecen distintos estilos, non ten nada que ver, bueno, isto xa é unha reproducción de Toulouse-Lautrec, pero vamos, que non ten nada que ver a mellor este debuxo, que é máis expresionista, digamos, que este debuxo de abaixo, non? Aquí ao final tamén esta gaivota, por exemplo, non ten nada que ver con outro tipo de caricatura, non? Entón, gustoume moito, o sea, gustame, dalle moita variedade, moita axilidade, non? En un libro destes é fundamental non aburrir, o sea, sobre todo que teña moita acción. Bueno, aquí hai dibuixos dos hippies, por exemplo, e aquí hai unhas escenas que son máis lastimosas, son escenas realmente tráxicas, non? Da Guerra Civil, da posguerra, e cambio utilicei un debuxo que tamén é humorístico, digamos, non? Moi caricaturizado, non? Despois, en canto a cor, tampouco quixen facer un libro de colorín, senón facer unha cousa sobria, entón utilizar a cor no mínimo. Por exemplo, aquí pois necesitamos, ou non necesitamos, pero bueno, é unha axuda de meter a cor caqui no uniforme militar, pois metémola aquí pois un pouco de cor aquí arriba e xa está, non? Noutros casos pois xa se utiliza descaradamente como forma simbólica, non? Para ver o arriado da bandeira republicana. Isto interesoume especialmente remarcalo, por iso é así tan fidedigno, en canto a cor, sobre todo, porque moitos, sobre todo nenos e xóvenes de hoxe, a mellor pensan que isto é unha coña das manifestacións, non? Claro, interesoume que comparasen, non? Ainda que agora non teña o aguilucho, pero bueno, as cores son as mesmas, as proporcións das bandas, non? Despois, por exemplo, eso que vos digo de movimento e de acción, ás veces, incluso nas dobles páxinas, trato o debuxo. Esa é fantástica. O debuxo como se xa un cartel, o sea, hai viñetas, como vedes, con texto, algunhas incluso levan globos, non? Pero sabes que vai partido, o sea, non hai unha estrutura rígida, non? É aberto. Isto penso que lle dá máis movimento, non? Depois tamén trufei, digamos, o texto, o guión que pasou Mascato, con algunhas cousas que poden resultar máis refrescantes, como nos anos 50, que pasan moitas cousas, pero como Paco era, bueno, Paco Don Paco, non? Paco, da familia. Como sei que era moi aficionado ao fútbol,
pois que coincido nos anos 50, cando ele empeza a pensar no proxecto editorial, que despois foi Galaxia, penso, pois coincide co Mundial de Fútbol de 1950 no Brasil, onde sucedeu o famoso Malacanazo, que gañou Uruguai metendo un gol para que se quilla, non? Que era uruguayo, non? Bueno, aquí, pois, como nos anos 60, parte dos hippies, pois tamén hai unha astronauta rusa que é a primeira muller que sabe do espazo, non? Ata aparece Don Paco en bañador. Tamén, Eso é unha imaxe relevante fumando un habano pola praia. sí. Pero, bueno, para mí era fundamental eso, bueno, utilizar pois, recursos do cómic directamente, non? Caricatura, a mellor aquí xa é excesiva a caricatura, non? Pero xogar co debuxo tamén un pouco, non? Facer un libro dentro do posible divertido, que non sei os de Novarro, aqueles de... Cando me pasou o negro xa completo, para ver se todo estaba nos sitios e que me parecía todo eso, eu dixei que me parecía magnífico, e el mesmo dixo, bueno, eu creo que agora temos que darlle moi pouco cor, porque senón vai parecer unha tómbola. É dizer, un libro grande, moita tal, e se o cargamos de colorinchos, eso vai parecer, eu dixen que me parecía moi acertado, e efectivamente, acertou tamén neso, non? A cor é suave, está donde ten que estar, hai páxinas que son moi coloridas e hai outras como esta que me parece fantástica, a campaña do Estatuto, en donde apenas hai cor, non? E podía cargar aquí os cartéis do Estatuto, a maioría eran en cores, sin embargo, el decide poñelos en branco e negro e son perfectamente recoñecibles todos eles. Son emblemáticos, claro, ademais, son o de moi Sebane, do recoñecibles, Pulpo, ¿no? Claro, de Baliño, os de son unha maravilla. Díaz Baliño, Díaz Pardo, todos, os de Castelao, todos eles son moi recoñecibles e non lle fai falta a cor. Pois iso é algo que el tiña claro, xa digo, dende que rematou coa parte de negro, decideu que a cor iba a ser moi suave para que non parecera, como dixo el, unha tómbola. Unha curiosidade, traballas en digital, traballas tradicional? Este traballo todo en digital. Normalmente traballo bastante os bosquesos bueno, a ver, deixame ver. Sí, os bosquesos son a lápis. O sea, decide, fago dibuixo a lápis, depois escaneo, agora traballo con tableta gráfica, unha tableta gráfica, pois, non sei, 3 anos ou así, que para mí foi o descubrimento do século, porque é comodísimo, incluso cando collín por primeira vez, dixen, isto non é para min, pero empecé a collerlle o gusto, e agora, incluso, ás veces evito usar o lápis, o sea, porque saco a propia tableta, podes depois traballar a mellor nun ton azulado ou rebaixado, faso o bosquexo rápido, para coller o movimento, eso, e depois nunha capa por riba, xa faso definitivo, non? Pero claro, eso ten a ventaxa de que si non pasa como co pincel. No pincel, si te pasas, tens que iniciarlo de novo, tens que andar tapando con blanco, é moi traballoso. E aquí, se te equivocas, das marcha atrás e volves a empezar, ou corrixes unha liña, se te sae a curva mal, pois vas e corrixes, non? Para mí foi un grande descubrimento. Non sei. Non quita man, Que? O sea, son cousas distintas e complementarias. Sí. No, pero tamén é de mérito. Sí. Coñezo a moitos autores de cómic que foron prácticamente incapaces de adaptarse a Sí. a tableta gráfica, que levaban Sí. moitos anos traballando en tradicional e prácticamente únicamente para Sí. cor. Sí. Despois de escanear o traballo Sí. feito con pincel ou con plumilla, escanean e logo Sí. sí que lle dan cor en tableta, pero son incapaces de dibuixar Sí. na tableta Sí. na tableta gráfica. Bueno, antes de que nos demostre a súa caricatura, non sei se queredes comentar algo máis, agradecer. Sí, hai unha cousa que sí que tiña ganas de decir. Eu tratei moito a Paco del Riego por varias razóns, dende que era alumno de facultade en Santiago, pedinlle un día unha cita porque estaba cun traballo que non daba arrancado con el, non conseguía centralo, e vin a Vigo a velo a Penzol, a Bella Penzol, e dende aquela tuve moita relación con el. Cando fundamos Sendono, Pepe, Gogue e eu, unha das primeiras entrevistas que fixemos foi a Paco del Riego, fixenha eu, etc. En esa entrevista, e o que intento decir é o sentido do humor que tiña Paco del Riego, en esa entrevista, a que ele se prestou encantado tal, eu preguntei, entre outras cousas, si vostede é un pequeno burgués ou un burgués pequeno. Ele quedou así mirando para min, moi serio, porque aínda eu Ti tamén que atrevido, Claro, eu tiña unha confianza con ele aínda moi limitada. El miroume así e eu quedei, bueno, a todo isto recibeume cunha copa de whisky así, despois de xentar en
en pleno Brán, concretamente en Panxón, e cun habano. Estaba fumando un habano no salón do apartamentiño que tiña ali en Panxón, e quedou así mirando para min, e eu dixen, hostia, acabo de cagala, vaime mandar a merda, vaime sacar daqui, tal. E díxome, como? Pode repetirme a pregunta? E eu dixen, hostia, se ya repito, teño claro, pero repetinlla. Claro, tes 20 e tantos anos, e repetinlla. Entón, botouse a reír e estuvo 10 minutos, tuve que parar a grabadora, que tiña unha grabadora grabándolle, tuve que parar a grabadora e ele estuvo rindo aproximadamente, sin exagerar, 3 ou 4 minutos. Hasta que conseguiu parar e dixo, mire, a partir de agora, ti a min xa non me chamas máis de vostede. Si te atreves a facerme esa pregunta, ti a min tratasme de tú. E eu dixen, pero, don Paco, está seguro? Acabo xo de decir, ti a min tratasme de tú. E eu, con 20 e poucos anos, trataba a Paco el Riego de tú, e chamáballe Paco, e decíalle, Paco, si queres vou te ver, ou falamos, e tal. E xente maior que a min, como podía ser Xulián Maure e outras persoas que o trataban de vostede, decíame, pero ti como te atreves a chamarlle a don Paco de tú e tal? Eres moi atrevido. Eu decía, mira, Xulián, non é un atrevemento, é que me dixo el, joder, que tiña que chamarlle de tal, e se non, bérrame. Entón, procuro en público non tal, pero en privado é así, tal. Bueno, que quero dicir con eso? Que tiña un gran sentido do humor. E estou seguro que Paco, con este traballo, co traballo que fixo Pepe en esta obra, estaría absolutamente feliz. Reiría a cachón durante moitos minutos. Podías estado de tú, entón. Claro, ti pasarías a tratarlo de tú tamén. Poñelo aquí... Pues, hombre, despois de dibuixar o bañador, bebé... Poñelo aí fumando un puro e paseando pola praia, eso para él, no bañador Meiba, que era como se chamaba... Un clásico, sí. Un clásico. Bueno, estaría feliz de ver esta obra. Estou absolutamente convencido de eso. E non polo meu traballo, que podería facelo calquera. Ahora, o traballo que fai Pepe aquí, aseguro-vos que non o fai calquera. Pouca xente neste país sería capaz, debesme outro café, sería capaz de facer algo así e acertar tamén coas elipses, coa concreción, sacar partido esa figura humana tan... A min pareceríame fácil, se fora dibuixante, polas características que ten, pero non é tan fácil reproducilo en todas as épocas da súa vida, non? Desde que era un neno pequeno ata que era xa un señor con moitos anos. E xa digo, estou convencido que estaría feliz de verse así en un traballo deste tipo, historieta, cómic, chamalle como que irades, do que queda moi ben reflectido en esta cuberta, non? No que é el nas moi diferentes épocas da súa vida, non? Dende que é un neno lector hasta que é un mozo universitario, ata que dá mítins políticos, o traballo editorial, a parte máis, digamos, de persoa xa consolidada, cos seus traballos, o paseo na praia e cando xa ten unha certa idade. Para min é un traballón. E non o digo por min, digo por Pepe. Non, además é que resulta divertido, decir, se claro, contan feitos moi trásicos, claro, pero o feito en que os ilustra Pepe, pois resulta divertido. Incluso a imaxe esta final del de presidente da Academia é fantástica, porque son pos aí co emblema da Academia ás costas, que bueno, conta da Guerra Civil, conta moitos feitos clásicos, pero sempre hai un elemento de unhas pingas de humor, incluso no propio estilo de dibuixo, que resultan moi agradables e divertidos, incluso na época da guerra. Para explicar a sublevación militar, Pepe pon na parte de arriba a falanxistas e non se esquece de poñer a cabuxa da lexión tamén, non? De dizer, pero di falanxistas que lle cortaban cabezas a mouros afeitos a eso e aí está reíndose a propia cabuxa da lexión. Non sei se valdrá para algo que diga que esta semana chamáronme dunha escola e preguntando se podíamos, a través dun conocido, conseguir o meu teléfono, bueno, e se podíamos ir a darlles unha actividade a esa escola. E a profesora que me chamou, que a mí non me coñece e eu a ela tampouco, díxome, bueno, realmente que me dixeron, ela non vira o traballo, que me dixeron que era un pouco forte, porque creo que poñedes imaxes de Hitler e de Mussolini e de legionarios e de Franco e non sei que. E eu dixen, pero ti viches o traballo? Non o vin, pero, bueno, si... Eso non sería un problema. E eu dixen, bueno, pois, vale, falo con Pepe, pero primeiro saber se os rapaces xa leron a obra, porque a obra saiu esta semana, non...
E dime a profesora, no, aínda non a leron, pero non te preocupes. Facemos fotocopias, repartimos de aos rapaces e xa con eso Non está vayas a ese feito. colexio, digo como editor. No, o que lle Que dixe, compren o libro. o que lle dixen foi, non te preocupes, para que sea o lote completo, o kit completo, vamos a mandarvos unhas fotocopias de PPI e xa con eso xa vos organizades. Claro, que lle vas decir a unha persoa que primeiro, sin ver a hora, di que era un pouco forte, que non sei que, e despois ainda por riba di que vai facer fotocopias. É que, de verdad, que a veces dis, como é posible que haya aínda xente así? Pois haina. Iso sería un colexio privado. En fin, non sei se de curas ou de monxas. Respeto ningún. Claro, porque, en fin. Non sei se queres facer algún comentario, algunha cuestión, xa que ustedes aquí os... Sí, sí. Eu quedeime ca intriga de que foi que contestou el. Era un burgués pequeno? Hombre, que non burgués. Varíalle calquera. En esa entrevista que está publicada en Cansendón, non lembro o número ahora, el é moi duro nas contestacións que me dá, porque eu intento sacarlle partido ao que daquela nos manexábamos, digamos, con eses temas dos vellos galeguistas, non? Entón eu aféolle que romperan co galeguismo do exilio, aféolle que se convertiran en unha organización só cultural, que non se dedicaran a facer actividade política, etc, etc, etc. Moi propio dunha época, do que hoxe estou absolutamente arrepentido, porque creo que o gran error que cometimos os que nos considerábamos da esquerda nacionalista daquela época era tratar o Grupo Galaxia como se foran todos iguais. E non o eran, en absoluto, e máis. Piñeiro non tiña nada que ver con Paco del Riego, e Paco del Riego non tiña nada que ver con Xaime Illa. E aínda así conseguiron traballar xuntos, entenderse en moitas cousas, pero nada que ver uns con outros. E é moi injusto que, por parte de algúns autores, aínda hoxe, insisten nese mesmo tema, tratan o Grupo Galaxia como se todo fora unha panda de señores conservadores, que non fixeron nada, etc, etc, etc. Cando é falso. O Grupo Galaxia fixo o que fixo como grupo, pero sobre todo non hai que consideralos a todos, non hai que mediros a todos co mesmo criterio. Non eran iguais, eran distintos. Paco del Riego era un señor de esquerdas, era un señor socialista, era un señor que funda con Beiras o PSG, e é secretario do PSG no ano 63, 64, etc, etc, etc. E Piñeiro non era nacionalista, era outra cousa, era galeguista, para nada era un señor socialista, era máis ben conservador, etc. E Xaime Illa era totalmente distinto, era cristiano, era etcétera, etcétera, etcétera. Entón aquí tratamos a todos como se foran uns únicos e tratámoslos casi con certo desprecio, non? E eu tamén formei parte dese criterio, do que hoxe estou absolutamente arrepentido, e xa hai anos que me arrepentidos, porque non é xusto. E Paco, cando eu lle digo, bueno, vos o que fixechedes tal, e el dime, mira, é moi fácil falar agora, cando tedes 20 anos, do que nós fixemos e do que fixemos mal, pero non valorades para nada o risco que nos corríamos, o traballo político que fixemos, porque o fixemos. E claro que o fixeron, claro que o fixeron. Entón, era injustísimo aquelo. Pero bueno, era unha revista de humor e eu tiña que intentar sacar partido, non? Como cando entrevisto a Piñeiro, lle digo si el era maricón, porque todo o mundo decía, va, Piñeiro é un maricón, pero non maricón no sentido gay, sino... E Piñeiro tamén se riu con aquelo, e dixo, bueno, era como me faltaba que me chamaran, non? Ou será da CIA. Sí, que tamén, en esa mesma entrevista... Era outro clase. Acordaste daquelo. E el botame unha bronca e dime, é moi fácil agora con 20 e tantos anos, cando xa estamos en períodos máis ou menos democráticos, falar así. Tiñades que estar vos nos anos 40 vixiados pola policía, que entraban na miña casa, remexían todo, tiraban os libros ao chan, buscando non se sabe que, ou viña Franco e nós íbamos ao caldeiro, ou encausados, encarcerados e non condenados de casualidade, porque poderían terlos condenado, etcétera, etcétera, etcétera. Entón, el reivindicaba un pouco ese papel político, porque el foi o máis político de todo o Grupo Galaxia, sin dúbida. Foi o que mantivo os contactos co exilio. Era o interlocutor con Castelao mentras o Consello de Forzas Políticas Galegas durou, etcétera, etcétera, etcétera. Un tipo realmente de esquerdas, un nacionalista, pero vamos, sin fendas, e toda a súa vida foi eso. Entón eu, con 20 e poucos anos, que me meto con el e que lle chamo, non sei que, conservador e tal, e me mira, eu son dunha familia de 11 irmáns, de pequenos comerciantes vilegos que tuveron que facer as de San Quintín para que nós poderamos estudiar. É dicir, que
Meu pai tiña un negocio de venta de tecidos e de tal. Que me estás chamando pequeno burgués? Pero que vos creedes para tratarnos así? Claro, é dicir, dai aprendes moito. A bronca foi boa. Foi, pero vamos, que conste que despois toda a vida tuvemos ese tal, non? E sempre que alguén estábamos xuntos e presentaba a alguén ou tal, sempre dicía, este tipo chamou un día pequeno burgués. Non burgués pequeno. Para él, o que lle quedou foi pequeno burgués. Eso doíalle, porque claro, era de esquerdas. Algúa cuestión ou pregunta máis? En este botado tempo en Galicia, verdad? É dicir, non emigrou por... Nada. E que relación mantivo co galeguismo emigrado en... El foi o interlocutor do galeguismo organizado co galeguismo do exilio. Aí hai un conflicto, os galeguistas do interior deciden que os do exilio pasaron 10 anos, por decir algo, dende a guerra, e xa perden as referencias do que está pasando aquí, de cal é a situación aquí, e eles deciden optar por outra vía. De alguma maneira, deixar a parte política en un segundo plano e reivindicarse culturalmente. Montar organizacións, estruturas de tipo cultural, non só Galaxia, que tamén, sobre todo Galaxia, pero outras cousas. Recuperar bellas institucións, fundar revistas, aí entra a revista Grial, etc. É dicir, ele o contacto de Castelao en Galicia. Hai toda unha serie de viaxes que ele fai a América para entrevistarse con Castelao e co resto dos membros do Consello de Forzas Políticas, cos antigos diputados galegos da República. Alonso Ríos, Elpidio Villaverde, etc. Pero sobre todo con Castelao. Era un pouco o interlocutor con Castelao. Ao que sempre lle reconoceron o prestixio, a autoridade, a autoritas política, pero non estaban dispostos a seguir as indicacións que dende Bos Aires se intentaban dar aos galeguistas de aquí para que seguiran esas directrices. ¿No? Eles dixeron, e ele decía, e a min dixo personalmente, é dicir, no ano 50 aquí xa ninguén se acordaba de Castelao, e só pasaban 10 anos, pero ninguén se lembraba de Castelao. As novas xeracións que iban aparecendo, ninguén sabía quen fora Castelao. Entón, corríamos o risco de que se perderan non só as referencias políticas, as referencias políticas, pero sobre todo o demais. A lingua, a literatura, a cultura, todo. Entón, había que optar por outro camiño. E optaron. E esa foi a súa opción. Como hoxe, o abano político é amplo e variado. E quen ten máis razón? Depende de onde te sitúes ti ou eu. E creeremos que os nosos, entre comillas, teñen a razón. E os outros non a teñen. Pois, ao mellor, estamos moi enganados. E resulta que os outros tamén teñen as súas razóns. Pois isto foi un pouco así. Por eso, a min pareceme sorprendente que despois de tantos anos, aínda algúns sigan mantendo ese mantra de que o Grupo Galaxia foron os traidores, foron os conservadores, foron os señores avellados moi prematuramente, etc. Non é para nada certo eso. Fixeron un traballón e hai que recoñecerlo e hai que ser xustos, porque de verdad, para empezar, puxeron a súa pasta, o seu diñeiro, o seu patrimonio persoal e familiar. Paco I, durante moitos anos non cobrou un céntimo do seu traballo. En Artes Gráficas Galicia empezou a cobrar algo, pero antes, en Galaxia, na Fundación Penzol, en donde fora, nunca cobrou nada. E como el, Xaime Illa, que era de familia un pouco máis abastada, para entendernos, pero tamén meteu moito diñeiro en todo eso. E xa non digamos Piñeiro, que non tiña diñeiro, pero toda a súa vida estuvo centrada en eso. E como el, os demais que o rodearon, non? Chámese Otero Pedrallo, os irmáns Álvarez Blázquez, calquera deles. E creo que non se pode seguir mantendo eso. Eu renego desa parte do nacionalismo, do que eu formei parte, porque non é xusto que se siga ainda hoxe dicindo eso. Non? Que o dixéramos hai 40 anos por ignorancia, porque é pura ignorancia, pode ser, pero hoxe creo que xa non se pode defender eso. E eu estou disposto a partirme a cara e que me apartan, se queren, por decir estas cousas, porque na miña onda política hai moito rompedor de cara. A ver, son detalle. Paco del Riego fai o linear de Perceval e outras historias, un linear extraordinario de Perceval e outras historias de Ferrín, con lo que logo dixo Ferrín, e comentou Ferrín. E quen edita Castelao aquí nos anos 50? Paco del Riego. Paco del Riego. Quen edita Cabanillas e quen prepara a edición da obra de Cabanillas completa de Cabanillas, que non é un poeta, digamos,
de Flores, Paco del Riego, e así unha tras outra. Entón, creo que hai que, para empezar, hai que distinguir entre cada un deles. Cada un ten a súa propia responsabilidade, o seu propio perfil, o seu propio carácter, etc. E para continuar, xa está ben de que parece que eran unha tropa de traidores todos eles. Non era así. Eles tuveron unha decisión en un momento dado, optaron pola vía que optaron, como aquí hoxe, políticamente, optamos cada un polo que lle parece. E uns son máis próximos a non sei que e outros menos próximos a non sei canto. E xa está. E hai que entender que son opcións que se toman en un momento determinado. Pero que non é de recibo é que nos poñamos aquí a votar aínda agora pestes contra señores que pasaron as que pasaron, porque foron os perdedores da guerra, foron os represaliados, e puxeron toda a súa vida, o seu traballo e o seu patrimonio a disposición da causa de Galicia, que era como a entendían. A ver, Paco del Riego no ano 55 está na cadea, Dúas veces está. Dúas veces está na cadea, é dicir que... No 48... No 50 fundan Galaxia, no 48 estuvo na cadea, pero no 55 está na cadea todavía, é dicir que... Cuidado. Era maravillosamente reivindicada esa idea na última páxina do libro. Ah, sí, esa... A ver, que se non o comentei, iba a decirlo ahora ao rematar a conversa antes de que Pepe dibusara algo. Este plano final, con todo o maravilloso que hai no interior, esta imaxe final, ese texto é extraordinario. Para mí me parece un colofón que se podían facer colantes e se podrían pegar en todos os lados, porque me parece unha imaxe extraordinaria que resume. E outra cousa, se calquera de vos lee Xeración Galaxia de Don Paco, con independencia desta reivindicación que acaba de facer de todos eles Mascato, hai algo extraordinario. O que comentaba é que non tiñan nada que ver un cos outros. E moitos realmente levábanse a nivel persoal en certa medida mal e foron capaces de colaborar e traballar. Posiblemente hoxe na nosa oficina, no noso traballo diario, temos a relación que entre eles daquela tiñan algúns e acabaría a oficina como Rosaldo Aurora, acaballéramos collendo unha baixa ou denunciando o que tes na mesa do lado por acoso laboral. É dicir, que foron capaces de que partindo dunha idea na que todos concordaban e que defendían, de unir sinerxias, estrategias e xuntarse, porque é o que decía él, que Paco, Illa Couto e Piñeiro que non tiñan absolutamente nada que ver, nin no político, nin no carácter, nin no bon vivir, nin nada. Se Don Paco comeu todos eses barcos de peixes, non sei. Piñeiro non comeu nunca na vida. Piñeiro non comeu nunca na vida. A ver, é que é eso curioso. Cando eu entrei en Galaxia hai menos dun ano, Antón Vidal Ponte agasalloume cos estatutos, con unha pequena impresión dun original dos estatutos de Galaxia no ano 50. Pois habería moita xente que debería ler eses estatutos. Porque prácticamente non sei, pois casi algo fundacional, como foi o estatuto do 36 ou algo así, porque é extraordinario. E recordar que desde o ano 1950 esos estatutos rixen o que hoxe é unha sociedade anónima, que nos seus estatutos reflectiu o que se escribiu nos estatutos do 50. Unha sociedade que nunca reparteu beneficios. Que non reparte beneficios nunca. Está nos seus estatutos. Estaba nos estatutos de 1950 e está nos estatutos da actual sociedade anónima. E que o grupo de conselleiros que forman parte do Consello de Administración de Galaxia, que mañá estarán ali reunidos que hai reunión do Consello de Administración, están como conselleiros desinteresadamente. E cada un nunha parte de Galicia que veñen e traballan, e algún incluso fora de Galicia, que veñen puntualmente aos consellos de administración, e que ese espírito se sigue continuado aí. E ese texto de estatutos do 50 é un documento extraordinario nese sentido. Eu recoñezo que tamén fun dos que con 20 anos falaba dos galaxios e hoxe, mira, tanto tempo despois estou traballando dentro, pero recoñezo que fomos moita xente sigue sendo totalmente insusto. Ler a biografía de Malores e as circunstancias da guerra dos anos 40 de calquera deles e te decatas da situación que viviron. E o máis grave é que iso fai que as novas xeracións xa politizadas, que forman parte do nacionalismo, dende o PSG, a UPG, o que despois foi o BNG, etc., rompan e non teñan ningún tipo de conexión, nin de ponte, todo o contrario, dinamitan as pontes, as posibles pontes que pudera haber, co grupo dos vellos galeístas, os que estiveron no nacionalismo galego anterior á guerra, e tamén posterior á guerra, porque en Coruxo, no ano 43, Paco reúne ao que queda do Partido Galeguista para ver se se pode facer algo. E algo fan. Entón,
esa dinamitación, ese poñer dinamita nas pontes que quedaban, foi un gran error histórico dos novos nacionalistas, no que eu me incluo tamén, non estou botando fora... Eu isto só digo a título personal, creo que é o gran error político da nosa historia. Se esa continuidade se chega a manter cos vellos e cos actuais, seguramente outro galo nos cantaría e outra xente nos estaría gobernando ese día. Estou segurísimo. Foi un erro histórico que, bueno, o tempo algún caerá do guindo e se decatará, pero penso que foi un erro político porque había un manancial aí para empregar e para utilizar, e un autoritas, ademais, claro. Todo eso, que é impresionante. Ademais de xente que había estado organizando, que foi xente que estuvo no 36 percorrendo o país cos cartéis votando polo noso estatuto. E que dilapides toda ese capital político, organizativo, de coñecementos e de sabiduría, e que tenda as pontes, eu creo que foi un dos grandes erros do nacionalismo galego. Que foi un erro que se logo lees e comparas co que pasa en Cataluña e no País Vasco non pasou. E a situación de Cataluña e do País Vasco, políticamente, desde o tempo da democracia, foi sempre moi distinta a nos, porque eles sí que souberon empregar e tirar de toda esa xente, ainda que houve tamén casos de matar ao pai, como aconteceu aquí, é evidente, eran os anos 60 e 70, pasou o que pasou, era moi habitual esa figura de matar ao pai, pero logo chegou un momento en que caeron máis cedo da burra e chegaron a unha certa entente, e así foi históricamente, políticamente, e a relevancia que tuvo no Estado español o peso político que con partidos de todas as cores gobernando Madrid tiveron Euskadi e tiveron Cataluña, e o peso político que tivo Madrid Galicia, cero. Paco del Riego, con 80 anos, na Fundación Penzol, na bella Fundación Penzol, nos anos 72, 73, 74, dáballe a Cubillo, sabía o que estaban facendo, os novos rapaces nacionalistas da época, os irmáns Reboiras, Pepe de Teis e todo o nacionalismo mozo que había en aquel momento, xa militando na UPA, dalle a Cubillo, agáchalle o material que a policía podía incautar en calquera momento e meterlles un serio problema, etc. E iso fai no Paco del Riego. E nós dedicámonos a criticar aos vellos por non sei que cousas. É dicir, é moi insensato que se fixo con toda esta xeración, que xa digo, eu nunca trato como... sei que é unha xeración, sei que é un grupo, sei que fixeron cousas xuntas, pero diferencio perfectamente entre os comportamentos de uns e de outros. Eu diferencio perfectamente entre o comportamento de García Sabel, que é ao mesmo tempo presidente da Real Academia e delegado do goberno en Galicia, e que presenta como delegado do goberno en Galicia unha proposta de inconstitucionalidade sobre a Lei de Normalización Lingüística aprobada unánimemente no Parlamento Galego. E iso supón que na Academia hai unha auténtica toma da Academia por parte de escritores como Méndez Ferrín ou Lueiro ou outros, ¿no? Que toman a Academia para forzar a dimisión de García Sabel por aquel sin sentido de que o presidente da Academia sexa ao mesmo tempo o tipo que combate a Lei de Normalización Lingüística, pero estamos tolos. Bueno, pois Paco traballou duramente para que aquelo cambiara de rumbo. Non fixo ostentación pública daquelo, é certo. Non necesitaba facelo, traballou por abaixo. Intentou que García Sabel entendera que era insostible aquela situación e que dimitira. E Paco é o futuro presidente da Academia. É o tipo que cambia, que transforma radicalmente a Academia. Pero a Academia está sendo moi maior, ademais. Claro, con 80 e algúns anos. Pero que era un tío de espírito totalmente novo, sabía nos tempos que lle tocou vivir en cada momento. E o primeiro que fai é coller o teléfono, chamar a Ferrín, ou chamar a Franco Grande, ou chamar a outros, e dicirlle, presentádevos aquí mañán e tomades posesión do vosso asento aquí na Academia. Xa está ben, temos que cambiar isto e tal. A Academia que daquela tiña os estatutos que o cargo de presidente era vitalicio, aquelo non se renovaba máis. El di, máximo 8 anos, eu vou estar 4 nada máis, pero máximo 8 anos. E mete dentro da Academia pois, a Ferrín e a outros moitos, ¿no? Que despois vai ser presidente tamén Ferrín. E foi o gran renovador da Academia, onde había estatutos que eran do ano 48, 46, etc. Paco é o gran renovador da Academia. E tratámoslo como un bello galeguista e como unha especie de santón, de senador romano que estaba por aí facendo cousiñas como un libro de, non sei, un dicionario de escritores. Non.
foi un tipo clave na historia deste país. Pero clave, para min, a figura política e cultural máis importante da Galicia que eu coñecín. É dicir, e poderán outros decir que non é a máis importante, pero para min é clave, absolutamente, vamos, con un traballo impresionante. Alguna cuestión máis? Como é a relación entre Paco Fernández Riego e Valentín Paz Andrade? É É complicado. Nun apuro. Primeiro, Valentín ten unha actividade política anterior á guerra. Valentín é un home activo no Partido Galeguista anterior á guerra. En canto se produce a guerra e ten que marchar desterrado, Valentín non quere volver a saber nada de política ata que chega a democracia, entre comillas. E aí sí quere ser senador. Valentín fixo moitas cousas desde o punto de vista da industria, mantivo revistas como Industrias Pesqueras ou Industria Conservera, fixo moitas cousas, Pescanova en gran medida é obra súa, etc. Pero Valentín non lle deixou nada a este país. Cando digo nada, digo rigurosamente nada. A ver quen é capaz de decirme, pois, un fondo bibliotecario, uns cadros, algo do seu patrimonio que doulle a este país vido da familia de Valentín ou do propio Valentín. Cero. Prestixio, nada máis. Por tanto, Paco sabía quen era Valentín. Cando Paco chama a Valentín no ano 43 para dicirlle vamos a intentar recuperar o espírito do Partido Galeguista, organizarnos, etc., Valentín dille que está tolo e que eso non vai a ningún lado e que eso vai ser un fiasco e non quere saber nada. Pero Valentín tampouco quere saber nada de Galaxia. Valentín dedícase a gañar diñeiro. Si queremos lícito, non digo nada, pero eso é o que fixo. Por tanto, que pode pensar Paco de Valentín? Que perdeu a ilusión, que xa non era aquel Valentín de antes, etc. No ano 55 hai un grupo de abogados vigueses que así non a petición, arriscándose ante a Audiencia Provincial de Pontevedra para que liberen a Paco, que en aquel momento está encarceado, entre esas asignaturas, onde aínda que hai algunhas visibles, a de Valentín Paz Andrade non está. E era un abogado de prestixio. Era un abogado de prestixio, e hai outros abogados. Firma incluso o que naquel momento é abogado do Banco de Bilbao. Un vasco que se marcha o ano seguinte de Vigo. E o decano do Colexio de Abogados de Vigo. O decano do Colexio de Abogados seguramente unha das firmas é tamén. E logo agradece por carta ao presidente da Audiencia de Pontevedra e ao fiscal. Pero Valentín non se compromete. Valentín estaba a outra cousa. Hai 7 firmas, e son 7 de 7 abogados que naquel momento hai na cidade que arriscanse a caer e a ter un problema, incluso con despacho aberto, con clientela importante, xente do réxime, por así decirlo, que son clientes e que se arriscan incluso a non só a ter un problema político, que poder acabar na cadea, unha infracción administrativa, cos expulsen do Colexio de Abogados, cos suspensan administrativamente e non podan exercer a profesión, é dicir, a firma de Paz Andrade non está nese documento. Hai 7 só, tamén hai que decir. Pero, bueno, tampouco eran moitos máis abogados no ano 55 en Vigo, non creas. Que eu estuve vendo as actas dos colexiados, tampouco hai tanta xente. Firma Baliño, González Pastoriza, bueno, hai unha serie, o Langa que é o abogado do Banco de Bilbao, bueno, hai series de xente coñecida naquel momento en Vigo, González Pastoriza un recoñecido galeguista, Baliño foi un dos fundadores do Celta con Manuel de Castro, con Handicap e tal, pero bueno, que eu vendo quen estaba colexiado naquel momento en Vigo, luns que estuve por ali no colexio, e vendo algúns nomes, dixen eu, coño, sorpréndete a ausencia de algúns nomes, que logo se reivindicaron como grandes galeguistas nos anos 70, cando xa non era tan arriscado, pero que en aquel momento, con perdón polo carallo asinar, pero que logo se reivindicaron. Na liña esta de preguntar o que pensaba don Paco que pensaba don Paco de Filgueira? A min díxome que non referido a él exactamente, pero eso lembro porque tamén lle preguntei se houbera traidores. Porque había xente que pasou a falanxe, é dicir, entre eles Cunqueiro, e as cousas hai que decilas sin medo a nada, non? Eso non significa que Cunqueiro sexa un mal escritor ou un mal cidadán, ni nada, vale. A min díxome, sí, é certo que hubo algúns que cambiaron, e algúns incluso se fixeron falanxistas, pero ningún deles que eu
teña coñecemento, foi delator. Ningún foi traidor para delatarnos. Eu pregunteille por un caso moi concreto. Concretamente, un señor de Pontevedra, que era o Partido Galeguista, despois pasa a Falanxe e é o secretario técnico da Comisión de Depuración do Magisterio. Bueno, e pregunteille por el. E dixe, home, ser secretario técnico da Comisión de Depuración do Magisterio, en aquela época, pois, se non é delatar, moito se lle parece. Dixo, non é o mesmo. Non é o mesmo. Vale, non che gustará esa posición, a min tampouco me gustou, pero non nos delatou, non fixo declaracións que eu teña coñecemento na policía, con informes, cuidado con este, cuidado co outro, este fixo tal cousa, eu sei que na guerra tal cousa. El defendía eso, que dentro do Partido Galeguista, ata onde el chegaba, non houbera ese tipo de tal. Por tanto, eu quero creer que aí metía a Filgueira tamén, co que non tiña ninguna sintonía por outro lado. Metía Filgueira onde? En esa cuota de que non foron delatores, non? El dixo, bueno, é certo que Filgueira fixo declaracións públicas contra, pero... Tú tienes otros datos. No, pero... Bueno, Negouse, de feito, negouse pola cadena SER de Pontevedra a facer o chamamento para que se presentase Emilio Baladrón e salvara a Bóveda. E negouse. Sí, sí. Empezou a dicir arriba España, con 2 días antes publicou un artigo que calquera militante simpatizante de HB o firma, onde hai que firmar. E diste, hostia, en 2 días pasa isto. Que pasa? Non teño dúbida de que Filgueira foi un moi Así se visteu de blanquito, Sí, nas sí. cortes. foi alcalde falanxista. Por eso me sorprendeu cando morre Pero xente de esquerdas que o eloxeba, que dicía, non sabe Pero curiosamente, as familias Filgueira e Bóveda hoxe teñen unha magnífica Sí, relación que persoal. sí. A mí, a Entón- viúva regaloume material de Bóveda impresionante. A ver, non o xustifico, Non pero se trata de justificar. era o tempo co tempo o medo. No Diario da Guerra, no pouco que se pode intuir no Diario da Guerra de que tiña liberdade de decir ou de contar don Paco, sorpréndese da brutalidade. É algo que está constantemente repetindo como un mantra, que a él lle sorprendeu a brutalidade e as salvasadas que se cometeron. É algo que eu creo que cita o inimaginable, ou non o imaginábamos, o inimaginable, e fala varias veces da brutalidade. El, a pesar desa brutalidade, toma a postura que toma, pero supoño que outra xente, ante esa brutalidade, ese xenocidio que houve no país, pois tomou outra postura, máis neutral, non delatar, e outros que directamente foron delatores. Porque, ao fin de contas, don Paco vai á caixa de reclutas cando sabe que están detrás del, e vai chaman a súa quinta do 34, non acudo ao primeiro chamamento, me parece, non acudo ao segundo, e ao final o convencen entre varios para que se presente ao chamamento e que trate así un pouco de salvar a vida, e vai como moita outra xente, como foron os meus avós, de soldados forzosos no bando nacional, que non lles iba nin lle viña, pero non lles quedou moito mal, non lles quedou máis remedio que ir. É dicir, que eu a veces criticar a postura de moita xente neses... No, hai que Que el miedo es libre, No, el miedo es libre. Teste que ver, é sabendo o que aconteceu en Galicia, a ver, que aquí non houve a guerra, que hai un xenocidio sistemático. De todas maneiras, unha cousa penso que non comprometerse, ou sea, esconderse ou tal, outra cousa... E outra cosa, delatar. Non falo de delatar, falo de participar. De participar e poñerte no outro lado. Era porque eu sei... Foi activo. Sí, que foi activo, claro. Sí, sin Foi dúbida. membro Sin máis dúbida. do movimento. Sí, Sí, movimento, sin dúbida, sí. sin dúbida. Incluso trouxe Ence tamén. Bueno, Sin axudou. dúbida. Sí, sí. Sí, sen dúbida. Que eso tiño eu tamén oído, ese dato. Non sei se, claro, non tiño documentación para saberlo, pero... Sí, sí. Pois nada. Bueno, Rematamos. Rematamos, sí que son as 9:15, sabe? Dimos bastante a